proxecto do BNG Asembleas Abertas é un proxecto que ten como razón de ser as persoas, facendo da mellora na calidade de vida e na defensa da nosa identidade a súa bandeira. Comezando por atallar a situación de emerxencia social na que, por desgraza, viven algunhas familias moañesas, dándolle un novo impulso aos servizos sociais. Promovendo a creación de emprego e de riqueza, potenciando os nosos sectores productivos e reactivando a función do Padroado Beiramar. Poñendo en valor o noso patrimonio para uso e disfrute dos veciños e veciñas e dun turismo sustentable que faga medrar a economía local, xerando ingresos para a hostalería e comercio. Facendo do acceso á cultura, ao deporte e ao ocio un dereito de toda a veciñanza, non só democratizando o seu acceso, senón converténdoo nun potencial diferenciador do noso concello. Sendo os primeiros na loita fronte aos recortes nos servizos públicos, sobre todo no ensino e na sanidade, e na defensa dos mesmos como garantes de igualdade de oportunidades. Seremos un concello comprometido co futuro de Galiza, coa súa identidade, coa súa cultura e coa súa economía. Unha Moaña con futuro nunha Galiza con futuro.